Boas tardes e benvidos todos ao Salón de Recepcións e Protocolo da Deputación de Ourense. Grazas, Marco Foxo, solista da Real Banda de Gaitas, por interpretar magistralmente a peza musical Alborada de Ourense. Como dicía, benvidos todos a esta sala da institución provincial onde repousan temporalmente os restos mortais do insigne ourensán Rodolfo Prada e da súa dona Manuela Fraga e que hoxe nos acolle para celebrar xuntos un feito histórico, a chegada por primeira vez a Ourense da obra pictórica máis representativa do galeguismo, a derradeira leición do mestre do insigne intelectual Alfonso Rodríguez Castelao. Este cadro ten unha especial vinculación coa nosa terra, xa que foi pintado por Castelao a instancias do galeguista dos Peares e secretario do Centro Ourensano, Rodolfo Prada, unha obra mestra que, tras a súa estadía en Santiago de Compostela, chega a Ourense para converterse no segundo e último lugar de Galicia onde se exhibirá esta peza artística. Esta exposición, Castelao e Prada Irmáus, organizada pola Deputación de Ourense, volve a irmandar a dous referentes do galeguismo, Castelao e Prada, nunha mostra única que renderá homenaxe aos dous intelectuais galeguistas. Para comezar coa inauguración da exposición, cedo a palabra ao escritor e representante da familia Prada Allende, Luis González Tosar. Moi boas tardes, señor presidente do Goberno Provincial de Ourense, señor conselleiro, señor presidente do Centro Galicia de Buenos Aires, queridísima Amalia, amigos, amigas, representacións, fundacións, irmáns e irmás que hoxe vos achegastes. E se me permitides unha mención, tamén un saúdo para o Partido Galeguista, porque foi o partido de Castelao, foi o partido de Rodolfo Prada, foi o partido de Alexandre Bóveda e segue a ser o partido resistente dos que temos algo na costela, dos que recibimos algo da estirpe dos bos e xenerosos. Creo que nada lle gustaría máis a Castelao que a súa obra entrara en Auria, na Auria que el coñeceu e na que estivo varias veces, a Auria que o acolleu xenerosamente no seu último decenio en Buenos Aires, no exilio, a través do Centro Ourensano, que as notas da Alborada Bella do Ourense, executadas polo xove Marcos Foxo, gaiteiro da estirpe do Ventosela, de Avelino Cachafeiro Bugallo, de Soutelo, do gaiteiro de Penalta que cantou Curros. Por certo, hoxe Antonio Piñeiro recordábamos que cúmprese a data do nacemento do grande poeta da voz civil máis limpa e máis rebelde que tivo a nosa terra. Pero, se me permitides, tal día como hoxe, do ano 1969, vai alá medio século. Cheguei no Monte Umbe ao Porto de Vigo, sen familia, meus pai e miña nai quedaban en Buenos Aires, e sen ninguén que me recibira, porque miñas tías, aquel era día de feira, cadrou ser día de feira no Carballiño,
e tiñan unha vaca que vender e non puideron ir recibir o sobrinho. Traía na lixeira equipaxe 3 cartas que me entregara don Rodolfo Prada en Mau no víspora da saída e que me recomendara, como il recomendaba as cousas, cun sorriso, pero con unha firmeza a que cumpría responder, sabíamolo todos, que el era o que mandaba. As 3 cartas eran unha para Tereixa Xosefina Rodríguez Castelao, que entreguei en Rianxo, dalí a unha semana. Outra para don Xosé Fernando Filgueira Valverde, a quen lla dei no seu despacho do Museo de Pontevedra, e a terceira para Francisco Fernández del Riego, que me recibiu na cafetería Tamanaco e que me convidou a tomar ali un café con il por de par da Fundación Penzol, que hoxe xa non está ali en Vigo. As cartas viñan nestes últimos anos 60, como viñeran antes, a través das anduriñas, que é como Castelao lle chama aos que levaban e traían cartas nos anos 40, 50 e algo menos nos 60. Polo tanto, se de algo me podo gabar nesta vida é de ser a derradeira, quizáis, anduriña que trouxo as cartas da Galicia ideal a unha Galicia territorial que desde aquel 7 de marzo quixen facer miña. Pasado medio século, confeso vos hoxe, con total e absoluta sinceridade, que aínda non sei se merecería ou non a categoría de cidadán galego. Don Rodolfo Prada convocábanos a un fato de rapaces que frecuentábamos a biblioteca do Centro Galego de Buenos Aires no Breogán, hoxe desaparecido, que era un café, sito na propia esquina da avenida Belgrano e Pasco, os sábados pola mañá. Era tan minucioso, tan exacto, que os venres, cando eu estaba na casa xa despois das tarefas escolares, e soaba o teléfono ás 8 en punto da noite, eu sabía que era don Rodolfo chamándome por un nome que ninguén me chamaba, Luisiño, para recordarme que o sábado estivera ás 10 en punto no Breogán. Molestábase neso aquel home cargado de anos, de experiencias, de sabiduría e, sobre todo, de patriotismo, ata o punto de que levaba nunha libretiña anotacións coa súa letra prolixa do que falábamos naquelas reunións que non tiñan grande mérito máis que escoitalo a él e, de cando en vez, algún outro que viña por ali. Recordo a Eduardo Blanco Amor nunha das viaxes
que fixo para liquidar el departamento, que era a súa única propiedade, e algún outro, como Ricardo Palmás, que era máis vello que a min, ou Pérez Prado, que tamén era maior. En todo caso, don Rodolfo tomaba nota do que falábamos, non preguntaba nada e contestaba comedidamente a aquelo que nós ansiosamente lle preguntábamos. A primeira saída, a primeira excursión, por chamarlle de alguma maneira, proposta por il, foi ao cemiterio da Chacarita. Unha visita ao panteón do centro galego, onde repousaba Castelao. Fomos en colectivo, lóxicamente, en autobús. El xa estaba ali, recibiunos, aconsellounos durante o traxecto desde a entrada principal daquela inmensa necrópole ata o panteón como debíamos comportarnos para estar diante do nicho do irmão Daniel. Lembraba eu eso con Pablo Pérez, cando entramos nese mesmo panteón a reclamar con papéis as cinzas de don Rodolfo. E tamén lembraba que todo ese tempo pasado, esas décadas, esta mañá lembraba cando armaba un pouco esta disertación, de que valeran, de que lle valeran a don Rodolfo, de que lle valeran a Castelao, de que nos valeran a nós. Por que tanto sacrificio? Por que tanto sufrimento? Por que tanta dor? Por que tanta discreción? Por que tanta clandestinidade? Por que tanto tránsito de espiñas e tan poucas rosas, tan poucos pétalos de rosas e tantas espiñas? Pero tamén, ao mesmo tempo, decatábame que nestes 50 anos tivera o agarimo dunha lingua na que xa non necesito traducir e na que soño, o agarimo dunha terra fermosa, a simpatía dun pobo deslumbrante, con intelixencia extraordinaria, e o cariño dos que están alá. Se algo son, se algo conservei, é a dualidade de ser galego en Buenos Aires e de intentar selo en Galicia. Non vos vou falar do cadro, porque autoridades moito máis competentes que a min xa o fixeron. Nin vos vou falar da personalidade extraordinaria de don Rodolfo, porque dentro de pouco Xavier Baltar, a quen saúdo con moito cariño e con sincero agarimo, está de acordo, publicaremos esas 30 e pico cartas de Castelao a Prada, das que el nunca, endexamais nos falou aos mozos
do Breogán. Estou nos lendo devagar, repasándoas e tomando notas, atento ás indicacións que me faga Miguel Anxo Seixas, autoridade na materia, e a medida que as debullo voume decatando da grandeza de Galicia. A grandeza de Galicia comprobada nunha correspondencia tremenda, nun Castelao que se ispe de corpo enteiro e que lle transmite ao seu irmão de América, quizáis por esa distancia maior, é a confianza e a comunicación é máis directa. O que vai pasando, o que vai sucedendo. Esas cartas que editará a Deputación de Ourense son, quizáis, un capítulo da bonomía, da irmandade entre estes dous homes que se coñeceron en Pontevedra, porque Prada colleu un barco e veu a reunión constitutiva do Partido Galeguista representando os galeguistas de Buenos Aires, e que despois volveron coincidir no ano 1940 en Buenos Aires e fixéronse irmáus ao longo de 10 anos, os últimos 10 anos de Castelao. Quero dar os parabéns aos que elaboraron este catálogo, porque creo que entre todos conseguimos recompoñer a verdade, aínda que non sexa toda a verdade, unha boa parte da verdade. Tampouco as grandes verdades, as verdades solemnes, engrandecen as patrias e fan máis importantes os povos. Tampouco os que e as que coidan que porque teñen un poder político absolutamente pasaxeiro xa poden determinar cales son as verdades. Se algo nos aprenderon Castelao, Bóveda, Rodolfo Prada, Ramón Otero Pedrallo, Cuevillas, Eduardo Blanco Amor, e todos os que constitúen a pléiade máis luminosa de Galicia, é que o compromiso exixe autenticidade. A bonomía vai sempre aparellada da liberdade. E a liberdade, meus amigos e amigas, é o fin primordial do ser humano. Castelao refrendou a aquel ourensano pequeno, agudo como unha chispa, intelixente e discreto, porque considerou como xefe político do galeguismo que era a súa persoa de confianza. Prada cumpriu coa súa obriga e pola vontade
tamén política, de Manuel Baltar, presidente da Deputación de Ourense, as miñas modestas propostas e as miñas opinións materialízanse en actos como o que hoxe ten lugar nesta biblioteca. O resto, meus queridos irmáus e irmás, somos contiños de feira. Gracias. A derradeira eleición do mestre é unha homenaxe de Castelao ao seu amigo, o intelectual Alexandre Bóveda, e nós, hoxe, temos a honra de contar coa presenza da súa filla, Amalia Bóveda, quen sen máis lle cedo a palabra. Antes de empezar, quero pedir disculpas por si estou moi nerviosa, moi emocionada, podo cometer algún erro, pero vou empezar. Prezadas e prezados, autoridades, caras irmáns e irmás, gracias polo convite a participar neste acto. Aínda que, como moitos sabedes, adoito moito deste tipo de participacións. Para ser de todo certo, delego todo o que se me permite noutros membros da Fundación, sobre todo en casos como este, onde o dor de encontrar a visión deste lenzo a delego encantada. Mas hai compromisos dos que non sería adecuado fuxir e dos que levamos anos dando exemplo de non facelo. Isto é parte importante da eleición do mestre, con dor, mas con orgullo, con unha dor sostida e estendida no tempo, onde reclamar o dereito a unha memoria pública era ir contra o sistema. Algo que fortaleceu a nosa postura e que nos ensinou a dureza da lección. A memoria é grata, mas tamén é molesta, é festiva, mas tamén é triste. É pasado, nen Bergantes está máis presente que nunca, e debemos facela aínda máis presente e máis pública. E debemos facelo sin medo, sin medias tintas, con valentía e con ledicia, porque temos unha lección e a temos ben aprendida. Non podo máis que gabar o camiño que institucións como esta Deputación están a escoller ao respecto. Hoxe homenaxeamos unha obra colectiva e non só é o cadro, mais a súa mensaxe. Castelao e Prada, man a man e dende o centro ourensán, instituíron a data dos mártires galegos, hoxe, Día da Galicia Mártir. A nosa realidade debe e bebe moito dese galeguismo e do seu martirio. O contexto é favorable e os nosos irmáns do pasado non entenderían situarse de perfil neste momento. Calquera que coñeza a Rodolfo Prada, a Castelao, a Alexandre, a Valentín, a Vítor, a Vicente, calquera entendería que o verían como unha traizón máis a que sometemos a súa memoria. É momento de espallar con orgullo e ledicia como viviu e cales foron as leccións do mestre e por que tivo ese final. E xa é hora de exercitar dende as nosas institucións aos irmáns que hoxe homenaxeamos. É momento de ser valentes. É momento de poñer en práctica a leizón. Moitas grazas.
Continúa agora o presidente do Centro Galicia de Bos Aires, José María Vila Alén. Boas tardes. Presidente Baltar, conselleiro Román Rodríguez, doña Amalia, unha honra vela de novo. Autoridades, señoras e señores, pode que neste momento, nalgún recanto de Galicia, estea morrendo un vello que leva para a tumba o eco longínquo dunha lenda ou un caudal de palabras sonoras, expresivas, que xa ninguén fará coñecer entre os vivos. Poida que noutro recanto de Galicia naza a estas horas un home ou unha idea que transformará en novo e profundo sentido o ritmo da historia. Palabras de don Ramón Otero Pedrallo na introdución ao seu ensaio histórico sobre a cultura galega. O patriarca das nosas letras, fiel toda a súa vida a Galicia, deixa constancia da importancia que ten a preservación da nosa memoria. Alicerce fundamental da construción do futuro. Por isto, hoxe síntome honrado de estar aquí como presidente do Centro Galicia, conformado por a unión dos centros provinciales da quinta provincia, entre o que está o Centro Ourensán, onde Castelao tiña o seu despacho e desarrollou novos vieiros. Lugar sobranceiro que pudimos visitar co presidente Baltar durante a súa última visita a Bos Aires. Mais tamén estou acá como integrante da Galicia extraterritorial, elemento indispensable para concebir a nosa realidade. E aquí hago un punto de don Rodolfo Prada. Rodolfo Prada é tamén un produto da Galicia extraterritorial. A súa vida bonaerense pasou moitísimo tempo precisamente no Centro Ourensán. E aí foi onde fomentou esa condición indestructible de irmão de Castelao. Eu coñecín a don Rodolfo e les podo asegurar que ustedes darían o que non teñan por haberlo conocido. É un ilustre ourensán digno de esta provincia y de Galicia. Estou certo que a pegada da migración da construción da nosa terra non é allea a ningún dos que aquí estamos. Con todo, gostaríamos que todas esas achegas non permanecesen circunscritas a discursos ornamentais, a teorizacións bibliográficas. Gustaríame, señoras y señores, que esta pegada intangible e tangible hoxe en día tamén se dese a coñecer entre os novos, entre a xuventude, con amplitude e rigor histórico, pois de xusticia é que non toncemos o futuro con esquecementos inaceptables. Oxalá pronto nas escolas os nenos e as nenas, mozos e mozas, tomen conciencia do seu pasado a través dun currículo educativo que presenta a inmigración como parte inseparable do que eles son. Precisamente, o cadro que nos acompaña é un fío invisible que nos xungue coa nosa historia e co noso deber. Representa a Galicia, esa Galicia que non coñece de fronteiras artificiais, esa Galicia presente
en cada recuncho do mundo gracias á diáspora. Alexandre Bóveda entregouse a súa tarefa coa filosofía dos mestres, coa consciencia de saber que os froitos da súa semente agromarían lonxe do seu espacio cronolóxico. Alexandre loitou incansablemente a prol da súa terra, procurando respeto e justicia. Espallou esperanza de futuro con crenza plena no porvir. Alexandre é un mestre de paz, de humanidade, de concordia e amor, mas tamén, desgraciadamente, Bóveda é un mártir ao que a intransigencia farta de Ferruce e Ramón que arrebatou a vida polo simple feito de ter ansia de liberdade e crer que a súa xente merecía unha folla de ruta diferente. A Bofé, Castelao soupo reflexir magistralmente a súa significación. A vida de Alexandre, a de Daniel e o cadro son unha chamada para todo o pobo galego. Oxalá, de vez, aprendamos a lición. Moitas gracias. Ten agora a palabra o conselleiro de Cultura e Turismo da Xunta de Galicia, Román Rodríguez. Moi boas tardes, presidente da Deputación, presidente do Centro Galego, alcalde de Ourense, familia de Alexandre Bóveda, presidente do Centro PEN e de outras fundacións, secretario xeral de Política Lingüística, director xeral de Cultura, autoridades representantes de diferentes institucións culturais, fundacións, alcaldes, concelleiros, senadores, deputados. Permitirme un saúdo especial pois a Víctor Manuel Vázquez Portomeño, que nos acompaña, representante do Partido Galeguista, amigos e amigas que estamos todos aquí. Hoxe, de novo, Ourense é a Atenas galega. A Atenas da xeración nós, vimos de reunirnos para organizar o recoñecemento que se merece no ano 20, e tamén a Atenas, que une o pasado co presente e que mira ao futuro, e a Atenas, que une a Galicia de aquí, a territorial, coa de alá, coa Galicia que algúns pensaron como ideal. Hoxe é un día importante para Ourense e para Galicia, porque coa apertura da mostra Castelao e Prada, Irmáus, chega ao berce do galeguismo o icónico lenzo a derradeira leición do mestre. A derradeira leición do mestre é moito máis que un cadro. É moito máis que un cadro a partir do que podemos meditar sobre o acto vil do asesinato dun gran mestre como foi o galeguista Alexandre Bóveda. Esta obra forma parte do ser de Galicia, María, que nunca estivo aquí, na Galicia territorial, ata fai moi pouco tempo. Chegou aquí, á súa casa, onde sempre estivo, fai poucos meses, esa é a verdade. E toda Galicia tomou esta viaxe como unha viaxe propia. Estivo na Cidade da Cultura. O seu paso por era, cunha exposición sobre o carácter de Castelao magistral, foi todo un éxito. E non fado só dun éxito de público ou de expectativas ou de interese mediático, que o foi, e moito. Fado do sano orgullo de ser galegos e da mensaxe clara e nítida que nos enviou. O resultado tráxico do fanatismo, do radicalismo, da intolerancia. E fado da mensaxe de que non debemos esquecer o pasado,
pero que, sobre todo, debemos mirar ao futuro. E da mensaxe da forza da educación como unha ferramenta de convivencia e de respeto. Continúa agora a derradeira a súa particular peregrinación por Galicia e chega a Ourense. O círculo péchase nesta coqueta biblioteca. Aquí atópase de novo Castelao con outro irmán, tamén ourensán, con Rodolfo Prada. Dous homes sorprendentes, fillos nun momento histórico convulso. Todos os momentos o son, de alguna maneira. Pero dous homes que honraron e quixeron o gran mestre gareguista Alexander Bóveda. Esta mostra é, ademais, unha ocasión propicia para estreitar lazos e renovar alianzas entre a Galicia territorial e a Galicia do exterior. Un acto de confraternidade e gareguismo, se me permite, cordial e leal, non excluinte. Castelao e Prada foron dúas persoas, dous persoeiros, que traballaron sempre co obxectivo do desenvolvemento e a dignificación da nosa terra, nun tempo e nunhas circunstancias tan adversas que magnifican o valor dos seus moitos e moi diversos logros. Celebramos a unión fraterna, o irmanamento e a estreita colaboración destes dous intelectuais, que ademais eran homes vós, destes dous galegos que conxuntamente honraron e homenaxearon a Bóveda no exilio, e que tamén axudaron a construir a Galicia que existe no Arenmal, neste caso na Argentina. Neste senso, non podo deixar de agradecer tamén a cooperación do Centro Galicia, unha entidade de referencia que leva anos, décadas, traballando connosco a través da Fundación Galicia América. Sen dúbida, comprendestes, querido Cristian, querido Vida, que a derradeira debía viaxar a Galicia territorial, porque sempre gustamos de dicir que o cadro foi concebido e creado na Galicia exterior, que tamén é Galicia. Foi creado nun lugar, ou está nun lugar tan lonxano como nos pode parecer Bos Aires. En concreto, está e vai volver a un lugar moi concreto, a Bartolomé Mitre 2552, pero ese número de Bartolomé Mitre é tamén Galicia, porque aí hai moitos galegos que se sinten e queren ser tamén galegos. Tamén quixera dar as gracias, neste caso, a Luís Tosar, porque recuperou e puxo en valor a figura de Prada, unha persoa que moitos descoñecíamos, o seu importantísimo papel, a súa clave de Bóveda para potenciar a figura de Castelao. O propio Luís nos di que foi Prada quen lle suxireu o xenial Rianxeiro a Castelao que escollese unha estampa do seu Galicia mártir para o Día dos Mártires Galegos. En este caso, o Guieiro escolleu a derradeira eleición do mestre. Prada e Castelao, Castelao e Prada, amósanos a importancia de colaborar en prol de Galicia, a importancia de sumar esforzos para construir o futuro e, no seu caso, como decía, fixérono nunhas circunstancias extraordinariamente duras, pero, a pesar de todo, a verdade é que o resultado do seu traballo é moi brillante. A nós, obviamente, pois nos corresponde seguir a senda marcada polos vosos generosos e facelo con traballo, con rigor, con ilusión e con compromiso. Ilusión e compromiso co país, coa xente, co presente e co futuro de Galicia. E facelo dende os valores e o coñecemento que os nosos devanceiros nos legaron. A nosa Galicia, a Galicia de hoxe, afortunadamente non se parece en nada a dos anos da derradeira. Hoxe disfrutamos dunha democracia plena, dun autogoberno impensable naquel momento, dun país que nos deu, que nos dá oportunidades nun marco de igualdade, unha Galicia
moito máis próspera, respetuosa, culta e diversa. Unha Galicia que non confronta, que se sinte unida entre sí, unida tamén a España, unida a Europa e unida ao mundo. Unha Galicia tolerante, integradora, de dereitos consolidados e os niveis de benestar e progreso homologables ás democracias máis avanzadas do mundo. E gustaríame rematar subliñando a importancia desta exposición, tanto pola súa contribución a difundir e a pôr en valor a importancia do noso patrimonio cultural, como tamén, e fundamentalmente, por transmitir e axudar a transmitir á sociedade os valores, os importantísimos valores que persoas como Castelao, como Bóveda, como Prada, defenderon e difundiron. A derradeira edición do Mestre é unha lección de historia, unha lección que impresiona, pero tamén, en isto pensamos, dende o primeiro momento, lembro unha xuntanza que tivemos en Olivos cos diferentes presidentes do Centro Galicia, pensamos que era unha oportunidade, unha gran oportunidade para pôr en valor o traballo da migración, é unha gran oportunidade para reivindicar a convivencia, o respeto, a concordia e os grandes valores que hoxe fan de Galicia un lugar onde nos gusta vivir. Moitas gracias. Para clausurar este acto intervirá o noso anfitrión, o presidente da Deputación de Ourense, Manuel Baltar, e posteriormente Marco Foxo, solista da Real Banda de Gaitas da Deputación, interpretará o hino de Ourense e o hino de Galicia. Grazas a todos pola súa atención. Moitas grazas e moi boa tarde a todas e todos. A doña Amalia Bóveda Álvarez, moitísimas grazas por estar aquí, por acompañarnos, por suposto, o señor Conselleiro de Cultura, o alcalde de Ourense, a outros alcaldes e alcaldesas que se atopan. Permítame que identifique o alcalde de Rianxo e o alcalde da Peroxa, que son os tres alcaldes dos tres protagonistas de hoxe aquí. Un saludo para as señoras e señores deputadas e deputados, tanto provinciais, autonómicos, estatais, por suposto, o presidente do Centro Galicia Bos Aires, autoridades e representacións, amigas e amigos, Víctor Vázquez Portomeñe, Xavier Baltar, moitas grazas por estar aquí a todos, porque resulta moi grato para min, como responsable do Goberno Provincial de Ourense, dirixirme a vostedes nun acto de tanta e tan fonda emotividade, e tan perseguido tamén, co que abrimos a exposición pública o cadro de Alfonso Daniel Rodríguez Castelao, a derradeira eleición do Mestre, a carón das cinzas do galeguista ourensano Rodolfo Prada e da súa dona Manuela Fraga. Grazas, amigo Vila Alén, presidente dese Centro Galicia de Bos Aires, por materializar o acordo que chegamos o pasado 15 de novembro, dentro do edificio que fora sede do Centro Ourensano, a carón dos outrora despachos tanto de Castelao como de Prada, a 9.975 kilómetros de onde nos atopamos agora neste momento. Grazas, Luís Tosar. Xa se dixo aquí, pero non por iso vou deixar de repetilo, porque atañe a propia significación desta actividade importantísima para a cidade e para a provincia, aberta a todas e a todos os ourensanos. E é que o rianxeiro Castelao e o pearense Prada mantiveron unha estreita amizade e unha leal colaboración política que, dende a Deputación de Ourense, quixemos alientar cunha soa palabra: irmãos. Certamente, a Irmandade e a conciencia galeguista foron os selos que os mantiveron unidos nunha mesma causa, a do recoñecemento da nosa identidade como pobo. Múltiples foron as accións emprendidas e desenvoltas por ambos dende o 5 de decembro de 1931, cando se coñeceron en Pontevedra, na fundación do Partido Galeguista, ata o 7 de xaneiro de 1950 en Bos Aires, data do pasamento de Castelao. Mais que un concepto, pois, a Irmandade foi para eles lei de vida, entrega absoluta e xenerosa, amor e servicio a Galicia. E volve ser a forza imparable da Irmandade a que o xunta de novo hoxe en Ourense.
En Ourense temos, pois, a piques de rematar a segunda década do século XXI, a Alfonso Daniel Rodríguez Castelao, representado en corpo, alma e espírito a través da máis abraiante e conmovedora das súas obras maxistrais. Por iso, a derradeira lección do mestre non é un cadro máis do insigne artista plástico, escritor e político, sino que é a obra que máis e mellor experta as conciencias. Esta pintura reflexa, sen dúbida algunha, un intre tráxico co que Castelao denuncia a acción reaccionaria da barbarie asasina a sen razón dos cobardes. Mais coas figuras dos nenos, co seu pranto e, sobre todo, co rostro de Bóveda, o artista consegue que aínda alente a esperanza. Alexandre, os seus ollos e a súa valentía fronte á morte, representa a luz da redención, unha Galicia martirizada pero aínda viva, endexamais rendida. E para dar testemunha da resistencia, da enorme e heroica tarefa de recuperación política e cultural do galeguismo, trouxemos hai poucos meses as cinzas mortais de Rodolfo Prada e da súa dona, Manuela Fraga. Lembramos así a unha figura comprometida, porque Prada estivo en case todo, e cumprimos a súa vontade de patriota, pois dixo: descansar na paz de Deus na terra onde nacín, cando a democracia e a autonomía volvan ser os piares de Galicia. Mais tamén aquí en Ourense, este 7 de marzo, debemos pôr de manifesto o ideario social e económico de Alexandre Bóveda, para que o seu rostro e o seu sacrificio sexan, xa para sempre, os da memoria de todos os mártires galegos. Nese sentido, comprométome a levar ao Pleno da Deputación de Ourense a proposta da Fundación Bóveda para que o 17 de agosto, Día da Galicia Mártir, acade a consideración e o ámbito institucional que lle corresponde. Alexandre Bóveda, por certo, fillo predilecto desta provincia, por acordo plenario desta Deputación en 2001. Así mesmo, complázome en anunciar, xa o dixo Luís González Tosar, que merced a colaboración coa Fundación Castelao, en unha xuntanza que mantivemos co seu presidente, con Carlos Mella, a Deputación vai publicar en breve un volumen, coordenado por Luís, que recollerá esas 35 cartas que Castelao lle foi enviando a Rodolfo Prada. Importantes testemunhas documentais remitidas polo xefe do galeguismo político dende Valencia, Barcelona, a Unión Soviética, Nova York, California, Cuba, o seu fiel e discreto amigo e correligionario. Con eles tres, con Castelao, con Bóveda e con Prada, pero tamén con Otero Pedrallo, con Risco e con Cuevillas, sentaremos os alicerces do centenario de nós, porque creemos no galeguismo, nun galeguismo sen epítetos nin apelidos, e porque temos o deber de honrar a todos os bons e xenerosos tan citados hoxe aquí. Dende Ourense, en este día tan emotivo e sinalado, remato, podemos proclamar os 4 ventos, galegas e galegos, os tempos son chegados. Moitas gracias, beizón e moi boas tardes.